Ben, pois acabamos de ver a actuación dun presidente que tratou de escapar da realidade, da súa xestión nos últimos 10 anos, porque quen durante 10 anos traballou para os intereses duns poucos, dos poderosos, dos que causaron a crise en contra da maioría da xente a que sufriu a crise, non pode falar da realidade da súa xestión. Quen escolleu defender a ENCE en vez dun modelo forestal que busque o interés xeral, multifuncional, diversificado, que cree emprego, non pode decir o que hai detrás das decisións que ten tomado nestes 10 anos que imposibilitaron ter un modelo forestal beneficioso para o país. Quen privatizou Endesa non pode falar da realidade do modelo enerxético que beneficiaría a este país. Quen beneficiou a Audasa e permite o saqueo a galegos e galegas que utilizan esa infraestructura non pode falar da realidade da súa xestión e de que intereses están detrás da súa xestión. Temos o presidente das multinacionais, das empresas, da corrupción, do capitalismo de amiguetes que ten que escapar desa realidade. E escapa desa realidade con promesas que xa temos escoitado durante todos estes últimos anos e que en nada se traduciron. Escapa eludindo as súas responsabilidades e desviándoas nun caso aos concellos galegos, noutro caso ao Goberno de Estado, por suposto, cando non está Mariano Rajoy nese goberno. Escapa con esquecementos de cuestións fundamentais o presidente que liquidou o sistema de financiamento galego, o presidente que destruiu 1 de cada 5 empregos na industria deste país, o presidente que deixa este país con 54.000 empregos menos. É dicir, unha década perdida para este país e gañada para os poderosos os que defendeu o señor Feijóo. Pero hai a posibilidade, porque o señor Feijóo, non sei se por descoñecemento da lingua ou que, xa dixo que este iba a ser o seu derradeiro, non o último, sino o derradeiro debate de política xeral. E iso significa que non facerá máis. E sí que é posible no futuro resolver eses retos que o señor Feijóo non resolveu estes últimos 10 anos por falta de vontade, por ser un servidor dócil e fiel a eses intereses espurios alleos á maioría social. Temos retos polos que vale a pena loitar. Queremos facer a ordenación administrativa que este Partido Popular non foi quen de facer. Queremos facer unha política industrial que desenvolva os sectores productivos con potencial de desenvolvemento e que tan necesario é para fixar poboación no rural. Precisamos tamén mobilizar todos os recursos do noso país a través do respeto a un rural, un respeto verdadeiro a un rural que precisa, máis que anuncios e promesas baleiras, necesita políticas e rigor na aplicación desas políticas e recursos para que no rural, de verdade, sexa atractivo vivir e que non sexa unha falta de respeto os anuncios que a Xunta de Galicia expón por todo o país cando por detrás non se están facendo as políticas necesarias. En definitiva, si que hai as posibilidades nun país que cree no seu potencial e que quere liberarse dos intereses duns poucos para gobernar para a maioría. Por iso trataremos pola tarde tanto de desmontar esta década baleira do señor Feijóo como de expoñer que hai posibilidades neste país para facer outro tipo de políticas. Moitas grazas. Eu tamén vos convidaría a facer preguntas, pero creo que non queredes. Gracias.